Benvidos e benvidas aos estudios de Telecoviña. Recordamos que ás 10 en punto abrirán as portas dos nosos platós de televisión. Moitas grazas. Benvidos a Telecomiña, somos Nerea e Alex. Imos dar como esta visita aos platos da nosa casa. Reláxense e desfruten. Esta é a nosa biblioteca. Coviña, a nosa mascota,